Moi boas, aquí estamos, como cada xoves, listos para comezar o noso repaso semanal á actualidade vitivinícola. Hoxe estaremos na estación fitopatolóxica do Areiro para facer balance de campaña e tamén coñeceremos a nova etiqueta que lucirán este Nadal os Albariños Rías Baixas Mar de Frades. Comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón YesClip, para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón YesClip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O saber da tradición. O esforzo do día a día. E a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. O mildio foi quizáis o gran protagonista da campaña vitivinícola 2014 en Rías Baixas e en concreto na subzona do Salnés e moito máis naquelas parcelas nas que non se realizaron labores en verde. Hoxe repasamos xunto á investigadora do Areiro Rosa Pérez as claves que marcaron esta campaña. De excepcional cualifican na estación fitopatolóxica do Areiro a campaña 2014 vitícola. O mildeu, como principal patóxeno que atacou os viñedos de Rías Baixas, mantivo a súa incidencia prácticamente durante todo o período de desenvolvemento da vide ou existir en condicións elevadas de humidade. Pero non só isto favoreceu a súa expansión. Aqueles viticultores que non realizaron no seu momento labores en verde foron os que máis perdas de uva rexistraron. Unha mostra do indispensables que son estas prácticas culturais. Todo o mundo sabe que este ano o mildeu nos deu máis de un problema. A verdade é que é anormal, houbo condicións favorables á enfermidade de xeito reiterado, os tratamentos, aínda que funcionaban, realmente non cubrían todo o período que teñen que cubrir, a protección que aportaban non era todo longa que debían, entonces, bueno, a verdade é que hubo moita incidencia. Tamén, non nos cansaremos de decilo, houbo uns certos fallos por parte de algúns viticultores, que son os que máis perderon polo mildeu, que foi debido a que non fixeron podas en verde no momento xusto. Choveu moito, houbo moito desenvolvemento da vegetación, e iso impideu
o acceso do produto a todos os órganos da planta. Entonces, en ese sentido, sí que foi unha campaña bastante revolta que se complicou ao final polas chuvias que hubo nas datas previstas de vendima, co cual a incidencia da podre ácida, que moita xente non sabe que hubo moita podre ácida, e da botrite, pois perxudicaron aínda máis. Xa os técnicos de campo insistiron durante toda a campaña do crucial que é eliminar o exceso de vexetación para manter os acios máis aireados e minimizar a acumulación de humidade. Un traballo laborioso, pero que non só evita ou reduce os ataques de mildiu, tamén favorece as labores de vendima. É fundamental porque aquí en Galicia o que máis temos que protexer é a viña das enfermidades. As enfermidades fúnsicas, que son as que todos coñecemos. Para todas as enfermedades fúnsicas o que fai falta é temperatura alta, por un lado, e para o mildeu e a botrite, por exemplo, fai falta, tamén para o oídio, pero basicamente para as outras duas enfermedades, calor e humidade. Se temos moito desenvolvemento da vegetación, vai haber unha retención de humidade, vai haber menos ventilación a nivel dos acios e a nivel da propia folla, e iso xa vai a ser un factor favorable máis para as enfermidades. Aparte de que, mentras tratemos con un fungicida sistémico, máis ou menos non pasa nada porque o produto entra na planta. Pero, por exemplo, cando xa estamos con penetrantes, os penetrantes penetran localmente só na planta. Entón, se quedan órganos sin tocar, realmente xa van a quedar desprotegidos. Órganos desprotegidos implica que a infección se pode extender, co cual facilitar a ventilación e o acceso dos produtos a toda a viña é fundamental. A aplicación tamén dos produtos fitosanitarios foi unha práctica na que fallaron algúns viticultores. O non respetar os prazos ou non empregar os produtos axeitados foron os principais erros. Pola incidencia das choivas, lóxicamente, todos os viticultores e mesmo nós, que normalmente non recomendamos os sistémicos máis que en torno á floración, se chove, pois demos moitos máis, digamos, moitos máis. Aplicamos con maior incidencia o que é os sistémicos. En todo caso, hai que ter en conta que non podemos facer isto por sistema porque os sistémicos teñen maior facilidade para xerar resistencias. Xa hai xente que empeza a falar de resistencias a algún tipo de produtos destas características e unha vez que xa se demostrase, no caso hipotético de que houbera que hai resistencias, pois esa familia de produtos ou ese modo de acción deses produtos queda invalidado para o control do mildeu. Nas parcelas de seguimento que controla a estación fitopatolóxica rexistraron moi poucas perdas ao realizaren unha supervisión continua e adaptar os tratamentos ás necesidades da planta e ás condicións climáticas. Si recoñecen que os viñedos nos que máis uvas estragou foron aqueles nos que están a experimentar métodos biolóxicos de control de pragas. Nos, en principio, teño que decir que tuvemos moi poucas pérdidas, o sea, en toda o que son as nosas viñas. Evidentemente non vou decir que todas as viñas quedaron a cero de pérdidas, porque é imposible en este ano prácticamente, pero nos nas que tivemos maior pérdida, aí sí que o teño que decir, en as que estamos ensaiando fungicidas naturais, pero fungicidas naturais que nos empregamos ao longo de toda a campaña. É dicir, eu empezo nunha fila de plantas, por exemplo, con un produto natural e continuo durante toda a campaña. Sei que iso é arriscar demasiado, por eso tivemos maiores pérdidas en este tipo de parcelas onde facemos este tipo de ensaios tan arriscados. Entre estas materias experimentais hai produtos derivados de estratos de plantas ou fungos. Estúdanas por se nun futuro puidesen complementar os tratamentos tradicionais para reducir o aporte de substancias químicas ao viñedo. Temos diferentes tipos de produtos. Hai produtos que son derivados de algún fungo, hai produtos que son, que digamos, favorecen ou pretenden favorecer as defensas naturais das plantas, algún produto que son derivados tamén de extractos de plantas. Estamos facendo aí unha pequena investigación para ver se con algún deles pois se podería conseguir, xa non digo nos termos nos que nos utilizamos, que nun ano normal pode valer, pero non sei, que podan servir este tipo de produtos como complemento aos tratamentos tradicionais que todos coñecemos, os químicos habituais.
O Salnés foi a subzona con diferencia que máis sufriu os ataques de humildeu polo rexistro de maior índice de precipitacións e maior concentración de humidade. A marxe deste fungo, a botrite mantivo unha incidencia no rexistro habitual e a destacar a terceira xeración de polilla. A nivel de botrite e de podredumbre ácida, que repito, o da podredumbre ácida, ao final foi normal. Choveu, a uva estaba madura, e se descubreu precisamente en ese momento que nos o temos comentado algunha vez nos avisos fitosanitarios, que a terceira xeración de polillas, que ás veces normalmente non lle damos importancia porque non suele atacar bastante tarde, entonces non suele facer moitos danos, este ano sí que tuvo o dano indirecto de que as súas feridas provocaron a maior entrada de botrite. Entonces, quizás, polo que di a xente, moitos viticultores din que tuveron moito dano de polilla de terceira xeración. Tamén é certo que nos ao largo de todos os avisos fitosanitarios fomos dicindo que este ano había bastantes feridas nos acios. Cando houbo moito mildeu, algúns granos non secaron, racharon, e por eso é unha ferida que favorece a botrite. En algúns casos houbo oidio, tamén favorecen as súas feridas, o rajado da uva tamén favorece a entrada de botrite, e logo houve tamén un raxado fisiolóxico que se produce algúns anos na zona de Rías Baixas, no Albariño. Entonces, esos son todo feridas que contribúen a que penetre máis a botrite. Entonces, de polilla non houve moita incidencia, pero con esa reserva de que ao final pode haber. En xeral, de plagas, este ano non hubo moito que falar. Hai que ter en conta que os insectos e os ácaros en xeral lle favorece o tempo seco, e o tempo seco brillou pola súa ausencia. De mosquito verde, nós tamén insistimos moito en que non todo o síntoma que se achaca a mosquito verde é mosquito verde, e non todo o mosquito, que, entre comillas, que voa nas viñas é mosquito verde. Hai dúas especies maioritarias de cicadélidos na nosa zona, unha é o mosquito verde e outra é outra especie que se chama Cigina rhamni. Esta outra especie non causa danos, está demostrado que non fai nada na viña, e moita xente, ás veces voa maioritariamente frente ao mosquito verde, e moita xente os confunde, e despois os síntomas non son específicos, os síntomas do mosquito verde, pódese confundir con outras moitas alteracións bióticas e abióticas, pero se tende a confundir e o mellor se están aplicando insecticidas cando non son necesarios. Malia as irregularidades da campaña, o Consello Regulador da Denominación de Orixe en Rías Baixas dou por pechada a campaña do 2014, apuntando a unha boa calidade das uvas e un axeitado estado sanitario, contando coa reducción de colleita que se prevía e que ao final quedou por riba dos 24 millóns de kilos na denominación. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas, ¿comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Unha etiqueta de alta costura. Esta é a seña que identificará este Nadal as botellas azuis do Albariño en Rías Baixas, Mar de Frades. Unha edición limitada que comezou a embotellarse esta semana e que leva a firma dos deseñadores de moda Albarno. Mar de Frades xa ten en marcha o embotellado do Rías Baixas cos que este Nadal se poderá brindar en celebracións familiares ou entre amigos. Unha edición moi especial, limitada a 7.500 botellas, que se tinguirá do glamour da alta costura grazas a Albarno, a firma de moda que se encargou de confeccionar esta etiqueta exclusiva. Les hemos pedido que interpretasen o que diseñasen una botella, la presentación de una botella para esta campaña de Navidad. El resultado ha sido la interpretación de una puesta de sol con los elementos habituales de la moda, que son el tejido y una cremallera, a través de una doble cremallera en la que se intuye e interpreta una puesta de sol que nosotros entendemos como el mejor momento para descorchar una botella de Mar de Frades.
O francés Arnaud Maillard e o español Álvaro Castejón Albarno pechan con este deseño un ano inzado de boas novas. Xa en setembro, Mar de Frades estivo apadriñando na Madrid Fashion Week, onde causaron sensación. Deste xeito, a adega de Rías Baixas continúa coa súa aposta por vencellarse o mundo da moda que iniciou xa hai uns anos. La idea comenzó hace 3 años en los que veíamos que nuestra botella era muy conocida y que de alguna forma teníamos que celebrarlo y hacer algo especial en Navidades. Y empezó nuestra colaboración con Laura Ponte, en la que también nos diseñó, como diseñadora de joyas, nos diseñó una botella joya. Fue para la cosecha 2011. En la cosecha 2012 pues nos pasamos al mundo de la moda ya porque la presentación de Mar de Frades es innovadora, es atrevida y queríamos estar pues también en ese sector, el sector de la moda, en el que igual que nosotros pues innovan día a día y colección tras colección. La asociación o la colaboración fue con Miguel Palacio y este año pues encontramos que Albarno pues son los últimos diseñadores más modernos y hemos patrocinado pues su última colección en la Madrid Fashion Week. Unha forma especial de agasallar os seus consumidores por Nadal, pero tamén de captar novos públicos, especialmente o mozo. Es nuestro consumidor al que nosotros enfocamos todos nuestros esfuerzos, el consumidor joven, atrevido, innovador, que es capaz de descorchar una botella azul para probar un vino albariño, atlántico, que viene pues, de Galicia. Un deseño de etiqueta innovador, pero conservando o sinal de identidade da adega. Las olas, la personalización con las gaviotas que tiene nuestra botella azul es nuestro sello de identidad que es inevitable e imborrable para nosotros. Co embotellado dos últimos albariños do 2013, Mar de Frades pechará o exercicio coa previsión de incrementar as vendas con respecto ao ano pasado. El ejercicio pues termina ahora y es el último esfuerzo que tenemos que hacer con esta campaña de Navidad para lograr que las ventas sean superiores a las del año pasado y esperemos que con estas ventas del mes de noviembre y que están por llegar cerremos el ejercicio con ventas superiores al pasado año. No tocante a campaña do 2014, Paula Fandiño realiza unha valoración máis que satisfactoria. Cumpriron as previsións de colleita con 750.000 kilos de uvas recollidos polos 155 viticultores cos que traballa actualmente a adega, en torno ao 30% inferior á moi abundante colleita, di Paula, que hubo o ano pasado. El año pasado fue una cosecha muy abundante y se hizo una estimativa por lo que había en el campo, y esa estimativa era un 30-40% inferior a la cosecha muy abundante del año pasado, por lo cual podemos decir que hemos tenido una cosecha con la cantidad deseada tanto para Mar de Frades como para la denominación, yo creo. Unha campaña dura, como recoñece Paula Fandiño, pero que ao final do uvas moi equilibradas en moi bo estado sanitario. Han pasado muchos años y no recordamos una cosecha igual, ¿no? Por sus características, por todo lo que llovió durante la campaña, por la uva que nació, la humedad que arrastrábamos que hizo que el mildiu y otras enfermedades pues llegasen a arrasar incluso a alguna parcela pequeña, y llegó el verano deseosos de sol y ávidos de que la uva madurase bien y en forma y en el tiempo de maduración, pero no fue así. Se retrasó. Tuvimos que tener bastante paciencia y ya a partir de la segunda quincena de septiembre, pues en Mar de Frades empezamos la vendimia. Empezamos la vendimia con unos controles exhaustivos para separar aquellas parcelas que podíamos vendimiar porque acechaban las lluvias y efectivamente así lo hicimos. Todas aquellas parcelas que estaban para vendimiar antes de las lluvias, pues las vendimiamos con un estado sanitario excelente, con una graduación perfecta y un equilibrio de la acidez con la graduación, pues el deseado o casi el deseado. Tuvimos que esperar 15 días para que después de las lluvias el viñedo recuperase y no perdiese la uva la turgencia que nosotros buscábamos. Y entonces pues ya fue casi a principios de octubre cuando
Terminamos la vendimia con una uva muy dorada, muy equilibrada y con una graduación pues igual que la que habíamos tenido en nuestras primeras parcelas vendimiadas el 15 de septiembre. Fíxate ben neste produto, vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O saber da tradición. O esforzo do día a día. E a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Repasamos agora outras novas do sector nas breves. Segundo os datos facilitados polo Consello Regulador, Rías Baixas pechou a campaña 2014 o 7 de outubro con máis de 24 millóns de kilos de uva recollidos. En concreto, 24.180.221 kilos colleitados nas 4.027 hectáreas inscritas nas 5 subzonas da denominación. Por variedades, o albariño é un ano máis a uva que acapara o grosso da produción, máis do 96% do total, seguida do caíño branco, loureira e treixadura. Entre as tintas, que supoñen o 0,85% da produción total da DEO, recolléronse 205.000 kilos, na súa meirande parte, Sousón. O Val do Salnés continúa sendo a subzona que concentra o maior volume de uva colleitada, superando os 15 millóns de kilos, seguida do Condado, o Rosal, Ribeira do Ulla e Soutomaior. Dende o Consello Regulador salientan o gran traballo realizado polos viticultores nunha campaña difícil polas condicións climatolóxicas e unha vendima curta e intensa. Os camadeses Eulogio Pomares, xerente da adega Zárate, e José Luis Aragunde, responsable da Vinoteca Ribeira de Fefiñáns, figuran no terceiro posto do ranking dos mellores catadores do mundo. Os dous arousáns participaron a pasada fin de semana no Campeonato Mundial de Catadores promovido pola revista du Vin de France como parte do equipo español e quedaron terceiros por detrás de Francia e Bélxica. Os 18 equipos participantes tiveron que avaliar viños de diversa procedencia dos que tiñan que acertar a variedade de uva coa que se elaboraran, o país, a denominación e a anada. Xunto a Pomares e Aragunde completaban o equipo español Roberto Santana, Alfonso Torrente e Filip Cesco. 111 empresas e particulares aspiran a deseñar a nova identidade dos escumosos de Rías Baixas. É o número de aspirantes que se presentaron ao concurso convocado por Deputación de Pontevedra e Consello Regulador. As propostas chegaron do eido galego e nacional. Agora procederase a convocatoria do xurado para avaliar cada un dos proxectos e seleccionar o gañador, que ademais de poñer o seu sinal de identidade os escumosos da DEO, levará consigo un premio de 5.000 euros. 70 viños da DEO Rías Baixas elaborados por 21 adegas participaron esta semana nunha presentación en Oviedo dirixida a prescritores asturianos. Máis de 20 profesionais do sector puideron degustar as elaboracións de distintas anadas e con diferentes procesos de elaboración, incluídos escumosos. Tamén participaron en dúas catas dirixidas por un técnico da DEO, a primeira de viños de Rías Baixas e a segunda de augardentes e licores amparados polo Consello Regulador de Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia. Asturias, e en concreto Oviedo, é un dos mercados estratégicos da DEO. Segundo datos da consultora Nielsen, os Rías Baixas representan un 63% da cota de mercado do noroeste español, comprendido entre Galicia, León e Asturias. Adegas Marqués de Cáceres, asentada na Rioxa, ven de presentar unha denuncia ante a Consellería de Industria do Goberno da Rioxa contra o grupo de supermercados Lidl, o considerar que a cadea de alimentación está a vender o seu viño por debaixo do seu custe. Segundo a xerencia da adega, antes de presentar a denuncia solicitaron formalmente ao supermercado que retirara os seus viños dos liñais de toda España, pero ao facer caso omiso tiveron que optar por esta vía. A oferta de Lidl promove prezos de 6,49 euros pro crianza do 2010 e 8,99 pro reserva do 2009, pero anuncian que ao mercar 4 botellas descontan un 15% do consumidor. E aí, sosteñen en Marqués de Cáceres, sería onde se produciría a venda a perdas.
Ata aquí o noso repaso semanal á actualidade vitivinícola en Rías Baixas. Volvemos o próximo xoves con moitas máis novas e reportaxes. Ata entón, sexan moi felices. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín. A modo, a miña terra abono é como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. O saber da tradición. O esforzo do día a día. E a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.